Grazas a todos e a todas. Comenzamos entonces o pleno, sesión ordinaria. A primeira punto do orden do día, aprobación se procede a data, sesión do pleno do Concello de que tivo lugar o 20 de 11 de 2019. Hubo un problema con ela, se hizo por primeira vez a través del TEDx y a la hora de abrir la plantilla salió blanca. Por eso decía que no podía estar hasta volver después de... Entonces tenemos que dejarla sobre la mesa. Queda pendiente para aprobar entonces no próximo pleno. Sí, queda pendiente. Pasó un partido a lo de las notificaciones aquellas. Pasamos ao segundo punto do orden do día. Aprobación provisional do plan de sectorización do suelo rústico apto para urbanizar e raldóns. Proponse a adopción do seguinte acordo. En primeiro lugar, aprobar provisionalmente o plan de sectorización do suelo rústico apto para urbanizar. RAU 2, do Plan Xeral de Ordenación Urbana do Concello da Baña, redactado por Estudio Técnico Gallego de apertura de 2016, xunto con documentos e planos que integran. Estimar parcialmente e desestimar as alegacións formuladas durante o trámite de exposición pública aberto tras a aprobación do plan de sectorización, no senso que se recolle no informe de alegacións do plan de sectorización do SAU da Baña, que agora se aproba por os motivos que se expresan no informe da Secretaría de Intervención da Baña do 13/12 de 2019. Remitir o órgano autonómico competente o expediente completo debidamente diligenciado, así como o documento técnico e todos os planos e documentos que o integran, facendo constar que os mesmos correspondense cos que foron obxecto de aprobación provisional pola Secretaría do Concello e funcionarios por ele autorizados. Bueno, esta era unha documentación que quedaba pendiente por enviar. Cando revisamos a documentación de como estaba o tema do polígono, había unha notificación con rexistro de entrada de outubro de 2016 onde pedían este acordo plenario para remitir e finalizar o proceso no principio do polígono industrial, por decirlo de alguma maneira. Entonces, bueno, si queredes comentar algo... Esa era, como non sabes, que hubo unha aprobación cando se remitiu, pero depois hubo subsanar a documentación que requerían un informe. Hubo unha entrevista porque de mandar os papeles, de ir os papeles, de mandar os papeles, parece que jugábamos ao técnico. Hubo unha reunión coa jefa territorial, con Marina Mosquera, estuvo técnico, e que eran unhas cuestións técnicas de que facemos correccións aí no tema do desarrollo do polígono. Pois ali, quedan contactos técnicos para que lle mandasen a proposta para non andar os papeles xogando outra vez ao técnico. Aí quedou xa estudo técnico de remitirle, que vai depois os informes correspondentes de Secretaría, e, bueno, era susonar documentación e tirar para adiante, esperemos que vai xa todo ben, pero mellor chegas a lá e non mandan susonar documentación. A nos o que nos chocaba é eso, que estaba pendente desde o No, pero o que se traballa, a ver, creo que hai outra posterior, porque xa estaba Luís Matovelle, Luís Matovelle foi como estudo técnico gallego, foi o secretario, foi unha falar con unha Marina Mosquera para deixar San Cuadrado o que era a situación. Por tanto, é unha cuestión que estaba de... había un ano antes de 2018. Depois estuveron de acordo os técnicos, en poñerse de acordo un lado ou outro para non andar salvas no medio, porque as correccións eran técnicas, non eran de outra índole. Entonces, depois sí que había que aportar por parte do de Secretaría que un informe onde non lle deixaba firmar, antes había que mandar o documento e firmarlo folla a folla. Agora creo que firmase digitalmente, non? Ou tens que firmar folla a folla. El problema es que está en papel este formato, entonces hay que... No, vale, pero eu vou un CD despois a Elena Mosquera. Creo, así entendí que con CD valía solamente firma digital. Bueno, sí, yo el CD normalmente con firma digital, claro, pero luego lo que es el papel aquí... Claro, porque esto era antes que no era el documento, claro. Ahora sí, ahora es cierto que ahora lo seleccionas todo, firmas digitalmente... Y eso no, antes había que firmar folla a folla, como si fuera un notario secretario. Certificado contrato. O caso que estaba pendiente de mandarse este acordo plenario, estas correccións. Si as enviamos e todo está ben, pues bueno, sería un avance neste caso. Entonces, si vos parece... Sí, votamos. Estamos de acordo todos, se solucione, pois, mellor.
por unanimidade. Parte de control, toma de coñecemento dos decretos da alcaldía, ditados entre o 15 do 11 do 19 e o 2 do 1 do 20. Estiveron aí, se vos pasaron. O punto número 4, toma de coñecemento dos reparos de legalidade da intervención municipal emitidos entre o 15 do 11 e o 2 do 1 e o 1 do 20. Se o secretario non hai reparos, pasamos ao quinto punto. Mocións dos grupos políticos. Había unha moción que se había posposto no anterior pleno, compromiso por Galicia, entonces... Sí, a moción sobre a participación de todos os partidos nas mesas de contratación. Entregamos esta moción para ser tratada no pleno de 20 de novembro, pero debido á espera dun informe do secretario sobre os integrantes das mesas de contratación, decidimos adiálo ata este pleno. Nese informe, o secretario comunica que o número de membros da Corporación Municipal das mesas de contratación non pode exceder dun terzo da totalidade dos membros. Ademais de que a legislación en materia de contratación non prevé a figura de invitados á mesa de contratación, de maneira que os actos das mesas de contratación que non sexan públicos non poderán asistir máis que aquelas persoas que expresamente previstas pola normativa contractual. Así pois, vou pasar a ler a moción. Decidimos, como xa comentei na comisión informativa, modificar o acordo adotándose, como xa saben todos e todas. Vou ler a moción sobre a participación de todos os partidos nas mesas de contratación. Hai xa meses que o señor alcalde foi investido e formada a nova Corporación Municipal do Concello da Baña. Dende entón, temos un grupo de goberno formado por só 4 concelleiros do PSOE, dos 11 que somos na Corporación Municipal. Dende a Agrupación Local de Compromiso por Galicia Baña levamos moito tempo reclamando máis participación e transparencia. De feito, varias das mocións entregadas e defendidas polo noso grupo político na anterior legislatura e dirixidas a unha mellora na maneira de gobernar, facendo a transparencia e a participación bandeira da regeneración democrática, tratando de implantar mecanismos de control democráticos. Para Compromiso por Galicia, o noso modelo é crear estruturas pertinentes coa finalidade de que todos os partidos estén presentes na acción política do Concello, para gañar importancia na toma de decisións e crear espazos de participación veciñal directa. A participación e o diálogo non pode resumirse a solicitude de suxestións a propostas xa feitas ou a información posterior de acordos adoptados polo grupo de goberno, senón a transparencia e negociación das partes para chegar a acordos e consensos. Mais aínda, tendo en conta as características deste goberno minoría. Segundo o artigo 320 do texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público, a mesa de contratación estará integrada polo presidente e os secretarios vogais que se determinen regulamentariamente. O secretario deberá ser designado entre funcionarios ou, no seu defecto, outro tipo de persoal dependente do órgano de contratación. Entre os vogais deberán figurar necesariamente un funcionario de entre os que teña atribuído legal ou regulamentariamente o asesoramento xurídico do órgano de contratación e un interventor, ou a falta deste, unha persoa ao servicio do órgano de contratación que teña atribuídas as funcións correspondentes ao seu asesoramento xurídico e outro que teña atribuídas as relativas ao seu control económico orzamentario. Queremos comezar a concretar esta mellora a nivel de participación coa presenza de todos os grupos políticos desta corporación nas mesas de contratación. Pese a ser un compromiso adquirido polo novo alcalde, antes do pleno de organización, lembramos que tivemos unha xuntanza e o señor alcalde comprometerase a que os 3 partidos tiveran presenza nas mesas de contratación, observamos, como xa mencionamos anteriormente, que só están a formar parte das mesas de contratación concelleiros ou concelleiras do grupo de goberno. A nosa proposta é que se incorporen estes organismos de selección os representantes dos grupos da oposición, para que a súa presenza permita supervisar os procedimentos de contratación e darlles máis control e legitimidade democrática. Por todo o que acabo de comentar, tendo en conta que a participación dos 3 partidos con representación foi, como xa dixen anteriormente, un compromiso do novo alcalde, xa que o segundo informe do señor secretario deberían formar parte das mesmas 6 funcionarios ou funcionarios, é dicir, se hai 3 representantes de cada partido e ten que ser, como máximo, un tercio, debería haber 6 funcionarios, o cal nos parece excesivo.
Por lo tanto, queremos que os membros desta Corporación Municipal voten a favor dun novo acordo que a continuación vou pasar a expoñer. A incorporación ás mesas de contratación de representantes dos 3 partidos políticos con representación na Corporación Municipal de forma que en cada mesa de contratación haxa 2 concelleiros ou concelleiras de 2 partidos diferentes e os 3 partidos van rotando consecutivamente. Non sei se a redacción é clara, é un pouco xa que comentamos todos e todas na Comisión Informativa, quer dicir que en cada mesa de contratación que haxa 2 representantes políticos de 2 partidos diferentes e que eses partidos vayan rotando consecutivamente. Penso que é positivo para darle máis transparencia ao noso Concello e creo que é clara e, polo tanto, espero que se aprobe. Ben, eu quería comentar que nos frente a esta moción xa o dixemos tamén na Comisión Informativa, a nosa proposta era que as mesas de contratación que foran alternadas, deixar o sistema de personal que hai hoxe, quer decir, un político e 2 funcionarios, que como está ahora mismo, de maneira que os políticos que se alternaran en cada mesa de contratación, pois nunha mesa un membro de Compromiso por Galicia, noutra, na seguinte mesa un do Partido Popular, na seguinte mesa un do PSOE, porque no sistema en que estás propoñendo, bueno, nos vemos que hai un gran número de funcionarios que daría prácticamente parte do Concello, sobre todo a parte de funcionariado que concreta, que está no mostrador, a maioría deles atendendo ao público, estarían pois toda a mañán metidos nesa mesa de contratación. A parte deso, encareceríase cada mesa de contratación en 225 euros por cada sesión. Vemos que con ese sistema non é que se garantice máis transparencia. A transparencia está garantizada posto que o proceso subese toda a plataforma, está realmente esa é a garantía que se dá. Do mesmo xeito, este sistema estábase levando anteriormente con o grupo de goberno, non había ningún problema por parte deles, nin por parte de ninguén, estábase facendo desa maneira. Entendemos que, bueno, que unha forma de que participaran todos os grupos políticos pois sería eso, alternar en cada unha das mesas a unha persona de cada partido, de cada grupo. Eso garantizaría que todos entrarían a formar parte desas mesas de maneiras alternativas e, sobre todo, pois non teríamos aí 4 funcionarios toda a mañá pois parados aquí no salón de pleno cando bueno, se supondría pois unha paralización prácticamente plena do que o primeiro piso do personal. Bueno, vamos a ver. Remití esta hora de que era unha tradición que viña. A normativa cambiou no ano 18. 18. Bueno. Fai un ano, fai 2 anos. Antes había o sistema tradicional que era unha mesa de contratación, onde era todo por método tradicional que era o papeleo, estaba nunha mesa, estaban membros, estaba o secretario, estaba José Ramón, estaba o técnico municipal e 3 membros da corporación, que estaba nombrado do pleno, nada máis, nos órganos. Entón, cambiou o sistema e hubo acerto que hubo para agilizar o trámite. Era unha tradición que foi xa na última que además preguntaron vos aquí no pleno, xa era un sistema de que eran da mesa era da Xunta de Goberno local para pasar directamente para ser ágiles. Que pasaba? O sistema cambiou moito porque estaba unha persona que estaba enseñando co método este de todo informático, cando primeiro había tiña que ser a autorización por parte da plataforma do Estado, depois veo aquí unha persona que puxo un pouco e tal, e fomos pouquinho a pouco. E fomos dos primeiros concellos en que fomos sacando pouco a pouco as obras durante o ano 18, aguardo perfectamente. Isto cambiou totalmente, dicía antes César, que a selección antes era un goberno minoría, un goberno onde podemos estar representados todos, porque isto podemos pasar a nivel nacional agora, que tamén antes era un sistema e agora ten que ser outro sistema. Por tanto, penso que non é que a transparencia vai a cambiar aí, a transparencia ten que ser interna. A interna pasa por os propios concellos ou os propios concellares onde fan o control interno do que está pasando. E xa hai unha pregunta que te poden facer, pois tamén
ti sabes despois de que, non, pois mira, isto pasou isto, non foi isto, porque depois pode quedar. Isto sempre pasou así, e as dudas poden existir. Por tanto, eu son partidario, e a proposta que dar para non ir xa a 9, que xa terá a elección de que vai a ser 2 membros, máis 2 que xa están sempre, pois outros 2. Tamén se pode hacer polas tardes, Bueno, facelo polas tardes ten un inconveniente, porque o soporte... Eu digo que en muchos concellos fanse pola tarde. Nas diputacións, na Diputación da Coruña, non nas outras diputacións, na Diputación da Coruña fanse pola tarde. Por que? Pois están primeiro para os representantes ou para as persoas que traballan no concello, que lle permiten, porque se non sea a hora o mellor de tal, pois non lle é a boa e se dou tamén a boa. A ver, facelo pola tarde supón, por un lado, cambiar o horario personal que traballa no concello, que cambiará horario si quere, se non quere. Quero dicir, quites un turno unha jornada organizada, traballas pola mañán de 8 a 3 e que che manden vir pola tarde é de carácter voluntario. Vai depender de que eles queiran ou podan, en algúns casos, por conciliación familiar ou por como teñen a súa vida organizada. Despois, si é certo que na Diputación si que fan pola tarde, porque teñen ali unha persona que lles dá asesoramento desde aquí desde o Concello, polo que nos comenta José Ramón, que é o que leva esta sección, di que a partir das 2:30 non hai cobertura, non hai soporte, entonces que non é viable facelo polas tardes. En canto a que cambiou de antes a hora, home, fai 6 meses a hora, fai 6 meses a mesa de contratación está feita por un político desta maneira, non creo que cambiara tantas as cousas en 6 meses. A nós non nos parece operativo ter a 4 funcionarios. Empezou por decir ti mismo dixeches que ti ibas a dar participación. Correcto, pero a forma de dar participación, escoita, estou falando da forma de dar a participación en cada unha das mesas, que participe un membro do partido político alternando, entonces participarían todos. Non teríamos aquí a 4 funcionarios sentados aquí no salón de plenos toda a mañá, que non ten lógica. Son puntos, pero bueno, exacto, ti das o teu, eu estou agora falando e dando o meu. Da mesma maneira que digo que se vai encarecer 225 euros a maiores a mesa de contratación. Entonces, bueno, e cando encarece un personal traballador de aquí. Se me acaba, por favor. Eu dou a miña versión, tiras a túa, votamos, e xa está, non é tan complicado. Se non é unha opinión, pero cando un traballador pide para ir facer un curso, e pide na hora da mañá, non pide pola tarde, pide a hora da mañá, por que? E abónaselle. Andrés, cando solicitan para facer un curso en jornada laboral, polas mañanas. Pero aí é... E poñenos polas tardes, tamén, polas mañanas e polas tardes, e abónaselle. Evidentemente, pero os cursos son voluntarios. Si yo mandas facer de carácter forzoso, ten que ser en horario laboral. Eso é sempre así. Os cursos de formación, si ti lle obligas a un empleado a facer o curso de formación, ten que ser en horario laboral. Porque é laboral. É que é así. No, podes, pero a elección é do traballador. A obligación, se ti obligas a facer un curso, ten que ser en horario laboral. Despois, se ele decide facelo pola tarde, é un problema de... É un punto de vista que todo que sea obligación por parte das empresas, en este caso por parte do Concello, ten que ser en horario laboral. Vamos a ver, eu son un punto de vista que podemos seguir. Eu creo que o punto de vista de eso, digo que un tercio, se non sigo máis, un tercio dos concellos de Coruña fan isto. E sobre todo, fan isto. Pero a mí me parece normal que o Concello de Coruña, de Santiago, de Ferrol, que ten 50 ou 60 funcionarios, pois que teña unha mesa de contratación en onde as 10 personas non a entera. Aquí, que temos os funcionarios, que temos cantos funcionarios temos aquí, non vamos ter o da brigada para facer a mesa de contratación. Pero se non chegou o iniciado da brigada, os funcionarios temos contados, e ti sabes o mellor que a mí. Se non ten que ser funcionario, pois non ten delegue. Capacitada, nada máis, que é o que exixe. Capacitada. Tamén o dis, que tenemos que facer algún curso de formación para que esa persona poda estar. En fin. César. Sí, gracias. Eu diría que, bueno, a mí me parece importante que as representantes de, polo menos, dos partidos, que a mí me parecería interesante por de 3, pero por esa problemática xa retiramos ese acordo, que son de cada partido, que temos 2. Volvo a incidir que asumí un compromiso, señor alcalde, antes do pleno de organización, 2 compromisos aos que se comprometiu o señor alcalde naquela mesma reunión, que os 2 non están cumplíndose. Entón, eu creo que é a mellor opción esta, buscar o mellor horario, tratar que influa o menor posible na vida diaria do Concello, se non é viable facer pola tarde, pois facelo a hora que menos perxudique a vida diaria do Concello,
Nada máis, con tema do prezo, do prezo do que cobra cada un, iso non creo que non se divertido, iso é de antes dos partidos, non digo nin que cobre máis nin menos, iso estaba... Os técnicos das dietas, os funcionarios, no horario do seu propio traballo. E a última pregunta de aí o anterior porque facía, nós estamos continuando co mesmo sistema, non modificamos nada, esa é a maneira. O mellor hai que modificarlo, pero nós non tocamos nada, nin no sistema, nin na forma. O sea, estamos o mesmo sistema que estaba desfacendo fai 6 meses, estamos facendo ahora. O fai 6 meses valía, ahora non vale nada. E que estou dicindo que o sistema de que o informe de que paguen a que se acuda a dieta, que se pague ao personal do Concello, era uns informes, eso se viña en tempo de Manuel Varela Martínez, viña en tempo de Olga, viña en tempo de O que estou dicindo é que o compañero Landeira di que non entende, e eu digo, non cambiamos nada. Sendo no horario, a ver, a Diputación fan pola tarde, outros concellos fan pola tarde para poder cobrar a dieta. Se non na hora de traballo non lle pagan. Correcto, pero hasta ahora como estaba desfacendo? Da maneira que é que non cambiamos o sistema. O mismo que levaban desfacendo estáse facendo ahora. Era solamente o secretario, era José Ramón, non sei, non O que estamos falando, o mismo sistema que estamos levando ahora mismo. Agora que se amplía máis, sale máis beneficiada. Incluso se poden tornar tamén o personal do Concello, se pode tornar tamén. Si, eu non digo o contrario, eu o que digo é que como facía a compañera Landeira de que non entende como se paga, é unha cousa que estaba desfacendo vos. Nos aí non modificamos nada, estamos utilizando a mí nunca me gustou que estaba facendo ese tema os informes de pagar en período de traballo. En efecto, pero se non me equivoco estabas ti na maioría das comisións, non? Sí, pero nunca entendí eso. Tamén nas mesas de que non era mesas de que había para personal que había que contratar, onde os políticos non podían estar, estaba o personal representado do Concello, turnábanse entre eles. Entre eles levaban un sistema para poder todo o mundo poder optar a que estea representado e pagarse a dieta. Por lo tanto, eu digo o mismo. Que todo o mundo ten nós non cambiamos nada do que estaba desfacendo vos hasta ahora. O que non entendo é que antes valía, ahora non vale. Creo que o tema non dá máis para discutir. Non dá máis para discutir porque desde primeiro, se hubo compromiso por parte túa para poder facer isto, agora darlle voltas. Non é darlle voltas. O meu compromiso é que este un de cada partido en cada unha das mesas. Bueno, pois eu entendo que callamos os teléfonos para non dar sacando... Que non vos vale así. Pois a mí me parece correcto a proposta por parte de... Eu creo que non... Creo que o tema non dá para discutir, non dá máis para discutir. Hai unha proposta de moción, e votámola, e sacámola para adiante e acabamos. Creo que está máis que discutido o tema. Eu quero que consignate que o compromiso seu era de un de cada... Sí, era así, correcto, bueno, pero estou dicindo visto a situación para atrás, non me botarse para atrás. Digo que unha maneira de que todos participaran e seguindo o sistema que se estaba facendo é que cada mesa de contratación haxa un partido político de maneira rotatoria, según vai habendo mesas, pois vai rotándose un membro de Compromiso, na seguinte un membro do Partido Popular, na seguinte un membro do PSOE. Non vale así, non hai ningún problema. Hai unha moción, votámola, non hai máis. Procedemos á votación. Votos a favor? Ben, votos en contra? Listo. Vale. Bueno, pasamos ao robos e preguntas. Sí, pero non había punto antes este... O da revista que vai despois? Está numerado 6.1. Sí, puso... Despois? Pois despois de robos e preguntas. Figura no orden do día. Hai unha pregunta específica de esa parte de... Non digo, perdi o punto ese. Está despois de robos e preguntas. Sí, está despois de robos e preguntas. Convocatoria... Paso primeiro robos, igual, Igual, non? Facemos o robos, seguimos o orden do día. O robos e preguntas e despois facemos o punto de revista municipal. Igual que despois de robos e preguntas, pero así non. A ver, nós temos aquí unhas cuantas preguntas de que estamos en tempo de de festas e todo eso, por aí, cuestións que tamén nos demandaron, e a mellor, pois, non queremos ser os oportunos para facer este tipo de preguntas. A ver, a primeira pregunta que fago, onde que é reiterativo, pero temos que darnos conta que é reiterativo. Sabedes cando foi San Raimón de Peñafort, pois había dos pacientes, era unha paciencia todo o mundo, pero a paciencia ten un límite.
É certo que non hai unha mala palabra, pero non hai unha boa acción. Eu estou vendo o que está pasando, fijados se é a outra piscina, ou, xa non digo máis sitios, podemos ir a Marcello, podemos ir a las Botelleras, como dices, nadie chama a atención a un tipo que está aí ca madeira escarallando todo eso, perdón dando a palabra, facendo eso. Digo eu, se hai algo para facer, porque aquí senón, pois nada, eu acordome cando fun ali en persona, e querían sacar a madeira de aquí en frente da gasolinera, fun ali para que sacaran a madeira de ali e que a sacaran de que sea carretillos, pero non podían nin poñer ali un camión. E que aquí vai a estropar e facer todo año para que dentro de pouco tiñamos que invertir ali a gastar dinheiro en facer adecuación ali para as instalacións deportivas. Me parece que é o correcto, nada máis, eu non digo que estamos parece que non abandono, é dicir, tanta crítica, tanta ordenanza, tanta tal, e agora non hai unha chamada, non hai unha atención, porque o outro día quixen parar e chamar de atención. O que pasa que é certo que era o noso contrato, entón este año que mandaba ao interesado, porque non era portugués. Xa me puse en contacto con eles, os que están ali na piscina. Digo que da piscina é non, eu comentoche. Da mesma maneira, co problema que hai en Mugalleiras, co problema que hai en Arriba, co problema que hai en Marcelle, co problema que hai ali indo cara do cementerio pa diante na pista que vai hacia Camposa, por ali, bueno, en fin, que estamos intentando, todas as empresas que están traballando no Concello, que eles teñen que traballar, nos entendemos efectivamente que teñen que sacar a madeira, o que non poden é facer os destrozos que están facendo, se os fan, teñen que acondicionalo para que quede como estaba, quero dicir, estamos neso, estamos falando cos madeireiros, estamos intentando que tomen solucións e que arreglen os desperfectos. No momento en que a ordenanza entre en vigor despois da publicación da exposición pública, pois temos unha arma un pouco máis contundente, porque terán que facer ese depósito e a ver se desa maneira, por lo menos, porque parece que a xente, se non lle vai ao bolsillo, pois non hai forma de educados, non hai. Entonces a situación está así, estamos intentando solucionar onde aparece o problema e intentar solucionarlo, pero vostede sabe que tampouco non é cousa fácil de momento. Hai certas cousas que son fáciles. Sí. Eu vou dicir porque eu se me poño no medio da carretera atravesado, alguén me vai chamar a atención e me vai dicir ali, fora de aquí. Que poñan a madeira no medio ali, porque fijaremos ali como está a madeira. Non teñen outro sitio cercano, máis abaixo, a 20 pasos, está aquela zona onde moita vez ainda botan os comentos da historia, non podían depositar ali. Van a poñer enfrente mesmo do vestuario da piscina. Pois fijaros ali. Sí. Que iso non é porque non saquen a madeira, que sí que teñen que sacar a madeira, que sí que teñen que depositar en algún sitio, que sí, se fan desperfectos, se fan estragos, pois terán que... Sí, que rectificables e solucionables. Pero que poñan no medio, que estén facendo aquilo, porque que le va a dar daño, parece que intencionadamente. É solamente o que digo eu, é que nadie obligue a sacar a madeira dali. Se me poñen diante da casa, digo, saca fora da casa e pon ali. Por favor, é o que pido. Que non fagan eso, porque iso é unha burla. É unha burla. E de mañá, cando tiñamos que arreglar ali as instalacións deportivas, pois volvemos outra vez a sentar. E non nos poñen no medio da carretera principal porque teñen medo, senón é así. Entón, para min é un abandono de sitio, porque a esa xente hai que echar máis bien. Pago por sacar a madeira de aquí, te dai, saca de aquí, e pon ali. Simplemente. É o que me refiero, o mismo que é a segunda pregunta que digo, eu dixo varias veces. Eu pasei por aí pola carretera, a carretera é a única ADP a 0702 que vai a Villada Torre. Chamaches a Marcos, chamamos a Diputación? 3 veces chamamos. Este mes, desde que hubo o día do temporal forte, 3 veces, as 3 veces que sí, que imos pasar, bueno, pois tenemos que seguir insistindo en que veñan a ramas, hai todo, xente que nos arrimaba a Montaveira por todo se está requerida por 3 veces a limpieza dese tramo de carretera de operación, falándose con eles, insistindo que están saturados, que teñen moito chollo, que neste temporal que lles demos un margen, que ahora mismo non poden acudir, estamos a espera desas. Non, o sea, que ten un mantenimiento. Ese ten un mantenimiento unha empresa. Póñelle 20.000 euros a esa carretera para mantenimiento durante todo o ano. Eu vou acordo que hasta os nosos a veces tiñen que sacar un árbol que era ali. Pois agora, que aí, eu non digo que saquen a zona, nin saquen, pero que barran, porque os entullos é un peligro, Esta venaxiadas é pior. É o que me... temos solamente 3,6 kilómetros de situación, que é... Bueno, a terceira pregunta me refiero ás obras que se realizaron na Romañola en Vilanova Proveira. Si parece que a mí que tanto criticaches como quedaban as obras nosas, eu quero que
Besades, que estuvimos a mañana ali, aquilo quedaron deficientes, non digo mal, deficientes. Con máis xente, que agora estuveron sacando madeira, en por os madeireiros, os acabaron un pouco de poñer a peor. Eu pedíelle, eu falei que da empresa, e dixo que con mellor na primavera, porque agora con mal tempo non, pero non quedou ben, é un pouco a demanda dos veciños, que me dixeron que non quedara, porque además eu creo que para mí que lle deron realmente superficial, non lle deron un doble deron superficial. E notas agora, cando chove, cando pasan os camiones de madeira, que levantan todo. Entón, vale, aí están as cartas feitas, hai digamos que jefe de obra ou... Non sabe. Vale, está o director de obra, hai unha garantía de un ano mínimo que cubre, eu falei tamén con que fixo a obra e dixo que, bueno, que si é certo que o mellor que podía haber quedado un pouco máis fino, que estuveron traballando para acabarlo esos días de chuvia e garantizan que na primavera, o que vostede di, que se lle teñen que dar outra man, que a cousa vai quedar fina, porque ten unha garantía e vamos a exigir esa garantía. Eu poño de manifiesto porque vendo obra, Sí. na primavera ten que quedar mellor. Bueno, o cuarto punto refere aos espacios públicos e a zonas de concurrencia pública que necesitan unha labor de limpeza e de mantemento porque os veciños así non lo piden e así que pide que se actúe en todos estes sitios. Refiérome, a ver se me entenderéis. Espacio público onde debe actuar a brigada, debe actuar o Concello, a ver, Xuegos, Marcello, Concabanas, con San Cibrán, o acceso, por exemplo, á igrexa, o acceso ali ao local social, todo eso que se resbala moito. Sí, de feito, en Xuegos limpiaron as escaleiras, a plaza de Xoán, por exemplo, tamén que sabedes que o Verdín e todo eso invade, é un peligro, sobre todo nestes días de un pouco de xeada, Estáse traballando, de feito limpiouse as escaleiras de acceso a Xuegos, a entrada en Cabanas, outro día estuveron aquí diante do cementerio as aceras dándolle tamén, estamos intentando, pois, na medida do posible, ter ese tipo de zonas públicas, como vostede di, pois, en condicións. Bueno, falo aquí a quinta pregunta que teño aquí, falo unha pregunta que só fixen, creo que fai dos plenos anteriores, preguntado pola Escola de Música, e outro día me preguntaba a mí, cando fui ao festival, que non pude asistir, pero me dixeron a mí cantas matrículas había na Escola de Música. Eu, bueno, é un tema que me chama a atención vendo outro día do festival, e depois, corrolando, preguntando, me dixeron que hai menos da mitad existente ao final do curso do ano pasado. Entón, eu quería corroborar se é certo, que é o que pasa, porque, por moito cambiar, eu digo simplemente que aquilo que funciona moitas veces a mí non tocado, pero se por moito tocado, a veces, pois perdese a espallase. Contestareixe por escrito e dareixe as cifras exactas. E tamén vou facer a comparativa en como se cerrou o ano pasado a Escola de Música. A mí deron unhas cifras que eu tamén, agora mesmo tamén así de memoria, eu lle he preguntado a Alicia, pero tiña así unha vaga idea de que tiñamos 56, 58, bueno, estou falando de final de curso, que cambia, pero agora me dixeron que é 23. Entonces... Xa che digo que esa cifra de 23 non é correcta. Que a modis foi personal hasta en curso docente, que eu corroborei, pero bueno. Vale. Garantizo que non é correcta, pero douche as cifras, Vale, gracias. A sexta pregunta. Pregunto en que situación se atopan as obras do Hombre de Arriba, as tabreirinhas, porque o outro día viñaron a preguntar se había algún problema. Eu dixen, non, estará de vacacións a empresa, porque as circunstancias concurren, de historias. Non obstante, me dixeron a mí que hai problemas con un paso, non digo dos carballos, porque os carballos eu máis ou menos sei por onde vai. Entón eu diría que soltar un informe ao director de obras de outras cousas das mesmas para... Eu, se queres, comento un pouco por arriba, pero se queres un informe, falo con o técnico e digo que che pase un informe de como está a situación. O problema, eu falaba dos carballos, pero ali non sei que pasou carballos, non sei que pasou ali que a ponta outra vez, que o tío insiste en que si deixa, pero non sei que, digo yo, bueno, é un tema que estaba falado, que a xente, pero bueno, que agora a xente quere, pero como é. O tema dos carballos, ali dous carballos dos que estorbaban máis, chegamos a acordo co propietario e vanse cortar dos deles, o resto máis ou menos queda nunha situación que pode non é complicado. En canto a ponte ali, si temos, digamos que o propietario exígenos ali unhas cousas que non vamos a ser capaces de asumir polo que nos pide, pídenos facer entubar aquel rego todo e a Aguas de Galicia non nos vai permitir entubar aquelo.
entonces pues probablemente hai que facer alguna modificación porque, bueno, non podemos facer algo que é ilegal para que nos autorice o veciño a collerlle ali un metro e medio da súa finca. Entonces está o técnico valorando a situación e mirando como podemos actuar ali. De todos modos, pedireille ao técnico que faga un informe e pasámoslo por escrito. Bueno, pregunta número 7. Comentei, depois de todo este tempo de 6 meses, eu pediría un pouco de cordura, un pouco que xa falamos outro día entre nós, na convocatoria tanto das comisións como dos plenos. É incomprensible que non se seguías a nosotros antes 48 horas. 48 horas tiñas a convocatoria e aquí nin 48 nin 24. É dicir, salvo comisións ou plenos concretos que van a chamada de teléfono, como poñemos de acordo a tratar do día 25 con o día 8, toda a historia, hai que fazer a convocatoria legalmente. De 48 horas. A ver, eu entendo que hai os erros informáticos, hai os erros, e toda a historia. Hasta aí, podo entender. Se é continuo, a mí, por exemplo, esta convocatoria non me chegou a convocatar. Chegoume o tema de DI. Convocatoria que me mandaxe de nueva evolución, mandáxeme a do día 20 de outubro. Como? Sí, a mí tamén me chegou esa. Sabéis que non temos solo, pero sí, a mí tamén me chegou esa, que imprimí e a min que non é... ¿Parece frío? Sí, e a mí tamén me pasou. Pues yo la informática sí que ya no la entiendo. A mí casualmente esa misma. Sí, que imprimía pensando que era e non. Tamén é, o sea, pues, eso foi. Pues lo siento, pero... No, despois dixen yo, Rocío, dije aí que está ben o asunto que mandaron No, de hecho, como pedisteis que se os mandase por correo, non mandé correo. Pero era el índice de... No, pero que, a ver, un pouco de... Fijate, porque eu acordo antes como exigía, sabes? Bueno, aí o que teño que decir, que non é por... Pero a convocatoria estás resolvendo aquí o señor secretario. Pero sí, estou de acordo, que sí. Pero quero decir que asumo a miña responsabilidade, pero realmente, vale, tratarei de que no sucesivo non se comenta, non surjan esos errores. Pero decir que a convocatoria non a mando eu, que a manda a secretaría. Teóricamente es un proceso mecanizado informático. O sea, tú le das crear decreto y notificas decreto. Entonces, técnicamente debería ser imposible que notificase otra cosa distinta. E ademais, o sistema é tal que elas moitas veces, Rocío, por exemplo, hai veces que me di, Mónica, facemos o feedback, non? Eu lle digo, recibín e tal, para sonar errores, pero que hai veces eu non sei que pasa, porque, por exemplo, probablemente, igual a ti te chegou mal, a ti te chegou ben, quero dicir, non entendemos o porqué. Te chegou ben? A mí chegoume ben, a vos chegou ben. Claro, e ves, e non claro, eu, por exemplo, canto de Rocío, pois chegoume mal. Entonces sí, vale, entiendo menos a dos días de por la banda de Marcelo. Porque a mí tamén me chegou mal, sí. No, pero... cada un error das controladas. No, É como te mataste, tiña relatado, tiña todo. Y de repente le doy y me sale la cosita en blanco. No, lo que vamos a hacer como criterio va a ser, siempre que haya comisión, aparte de mandar el correo, llamaros. Pero primar a chamada. Es decir, para hacer eso al final no necesitamos una administración electrónica, porque no. Porque la mucho más traballamos doble, porque facemos a mesma gestión pola sede e a mesma gestión de maneira manual ou virtual. Si non, é un tema. Bueno, teño aquí outra pregunta. Mira que esta me dixeron, eu tamén terrado, pero que a miña ignorancia, me dixeron que a limpeza dos locales antes de... Eso foi antes das Navidades, que en concreto foi no centro social, na parte superior, que estaban facendo ali unha actividade que neste caso era de gimnasia, porque estaba ali todo cheo de... Bueno, había ali platos, había ali cousas que levaban ali tempo, que incluso estaba sin limpiar. Non sei se se limpiou, se non se limpiou, foi antes. Eu comento-che, trasladouse a queixa cando non a trasladaron a nós, o que utilizaban ali, falouse ca empresa de limpieza para que, bueno, está cobrando por un servicio que fa o servicio en condicións. A empresa dixo que non volvería a suceder. Cando mo dixo a mí, non fui comprobar a esa. Sí. Non. Por che digo que nos pusemos en contacto ca empresa, non é personal do Concello que limpia aí, que é unha empresa externa, e non sei, chamei personalmente, falei con ela, e dixo que, bueno, que o sentía moito e tal, que non volvería a suceder, que bueno, cousas que... Que subía Perusilla, que non hacían unha gimnasia, todo isto está... Ben, outra pregunta que teño que é o número 9,
me preguntaba como se encontra o expediente de contratación do IDAI. Esa pregunta vos a mañá, pero que non daba contratado co Concello, que era o tema da renovación do alumnado público. Digo isto porque o outro día tomamos café con o alcalde de Ordes, que teñen tamén o IDAI, levoulle desde que acabou o tema da contratación hasta que resolveron, debido a impugnación, a reclamación, non sei que, casi 3 meses. Vamos collido isto, bueno, porque me dixeron que acaba o 17, pero o 17, o 18 de febrero, é un mes. Imaginémonos que non hace reclamación nin hace impugnación, porque isto... Estás publicada e todo, bueno... Nos colle todo. Pregunto... Esperemos que non haxa moito conflito. A ver, eu acordo cando fui a Tamodinega. Con Tamodinega, que eran 8 ou 9 empresas, estuvamos mes e medio con reclamacións baixas temerarias, etcétera, etcétera, etcétera. Claro. Pois está nesa fase. Estuvamos fantasía, porque isto xa foi o día 20 de outubro, ao pleno, casi 2 meses despois, e estamos... Planteó problemas la plataforma, no dejó, José Ramón Subierto no le dejó publicar la plataforma. Daba un error en la configuración de los sobres, por ahí viene el retraso. A día de hoxe estás a todo subido, estás a publicado, e Bueno, porque el 18 de febrero, sí, creo que o plazo non dan os buenos días, me parece a nivel estatal. En caso de reclamación, sí. Digo, porque queda... O tempo vai moi collido entre as filas. Bueno, e agora son 2 robos ou 2 solicitudes que quería acabar xa, que solicitamos o máis urgente posible, o máis rápido posible, a convocatoria de unha comisión ou unha reunión dos grupos políticos para configurar un poquinho o que vai salir agora, porque nós temos unha reunión interna para tratar o plan marco dos camiños municipais que dá acceso a parcelas agrícolas. Este ano hai moita variante que non é como o ano pasado que se podía meter todo tipo. Isto agora son acceso a parcelas, acceso a núcleos, non introducir os núcleos, bueno, hai que ler toda a orden, co objetivo de dar un mellor servicio ao noso rural. Este plan gestiona a través do AGADER, existe unha serie de criterios que se acordaron ca FEGAN e que marcan un pouco os objetivos. Por lo tanto, era interesante ir xa pulindo e non collemos despois o toro, porque senón pois sufre de alteracións como sempre. Entón, era conveniente xa ir orientando a reunión e a convocatoria. E despois, por último, quería tamén preguntar cal é o seguimento por parte do Concello do convenio realizado entre a FEGAN e a Antega sobre as obras de fibra óptica aprobadas dentro do programa de extensión de banda larga de nova aceleración entre os anos 2019 e 2021, onde afecta a mellora sustancial de máis de 40 núcleos de población dentro das nosas parroquias do Concello. Iso está aprobado. Está aprobado, se actuou en 2 núcleos, en Antón, en Lañas se está actuando, e estamos cuidados por ali, colgado con o palito. A última notificación que nos chegou é que iban a empezar aquí ca zona de... Na Baña están todos os núcleos, hai 13 ou 14 parroquias que están xa... Bueno, a intención, o que pasa é que está interesante, eu lo digo por experiencia, importante, falar con Antega e falar ca FEGAN para que agilicen, porque se van ao ritmo que queren eles, bueno, dicho 2019-2021, entonces, cando teñen a prisa para acabar a obra, será no 2021, porque será no 2021, pois, van 2 anos, entonces é importante, pois, esta mellora sustancial, sobre todo na tecnología, porque senón... O último contacto que tuvemos é que queren empezar aquí co núcleo de San Vicente. A parte de la Roceiro, están en Tuelos, están arriba en 13 en Pamplona, están en Barcada, están, a ver, teño a relación dos 40 e pico núcleos, pero hasta ahora, que o sepa, actuaron un Antón e están ao Laña, non? El año sin de Non. El año sin de quitar un que pide. No, ahora que empezaban era un núcleo de aquí de San Vicente, que bueno, iban a empezar a pedir solicitud dos vecinos para poder pasar os campos por as fachadas, bueno, están eso. Despois a intención é de ir hacia Lañas, como ben decías, pero tiñen aí un inconveniente, polo que me comentou un dos técnicos, de que si levala polo aire, sacar a que hai e poñer outra, bueno, están aí nunha tesitura un pouco traballos. Eu a nosa sugerencia, de que pregunte cal é o seguimento por parte do Concello, pero ao mesmo tempo é unha sugerencia no sentido de que se paga
que se teña unha reunión con Antego, con Capegán, para que axilicen este trámite, porque senón poden votar na parroquia da Baña pois todo o ano, e ainda quedan todos os outros núcleos, e cando nos demos conta xa pasa o Xacobeo e pasa toda a historia. Moi ben. Nada máis. Bueno, Pasa. ben. Bueno, antes de nada, gustaría facerlle ao señor alcalde unha pregunta clara e concreta. No pleno do 20 de novembro aprobáronse as súas remuneracións. Vostedes, creo que grazas ao voto de compromiso por Galicia, están cobrando xa cada mes. Tamén cobraron todos os atrasos. É dicir, que dende que se fixo efectiva a toma de posesión como alcalde, vostede non pasou ningún día sin cobrar. É certo iso? Sí, Xa se cobrou todo, verdade? sí. Non hai nada que se deba, non hai ningún problema de que quede algo por cobrar, fixose efectiva, cobrou todo, verdad? Bien. Quería aclarar isto porque, claro, depois escutamos algunha entrevista que fai vostede dicindo que houve un castigo, que non sei que, bueno, que parece ser, dá a entender que ese castigo, que perderon cartos, que se debe algo, non, verdad? Está todo... Esa foi a tua interpretación? Sí, foi a miña interpretación. Eu creo que o tema... a tua interpretación é outra cosa, vale? Por favor. Eu creo que o tema de salario xa está ben, é dicir, xa se cobrou, xa está falado, refalado, vostede verbo diso, que era un tema que daba mala prensa, pero en cambio, cando ten oportunidade, fala do castigo, que estivo vostede, que dando a entender que malos somos aquí. Eu volvo a dicir, vostede cobrou todo, non perdiu ningún só día sin cobrar. Eu queria deixar claro. Coméntoche. De todos modos, que fagas aquí control do equipo de goberno pareceme ben. Ora, do que falo na radio, na miña casa ou con meus veciños, non procede que fagas ti un corta e pega ou... Ben, eu nunca falo de que... Non, estás me dicindo que escoitaches na radio digo que quero. Vale, pero vostede vai á radio como alcalde da Baña. Vale. Vostede vai á radio de Vigueira, eu digo aquí o que quero tamén. Correcto, vale. Entón, Decir a fiscalización... Podo falar? Aquí, sí. Ben, eu digo, volvo incidir que vostede cobrou todo. E quixen alusión a unha entrevista que fixo vostede no Correo Gallego. Non falo do que fala vostede na súa casa, porque me dá exatamente o mesmo. Ten razón que vostede di que quere, que considera, pero deixame falar, na radio, nas entrevistas, eu aquí tamén digo e falo o que considero. E volvo a dicir que se vostede decida que había que acabar con ese tema que dá mala prensa, e fai vostede alusión sempre que poda un castigo, utiliza a palabra castigo, pois eu venho aquí a dicir que non é un castigo, vostede cobrou todo, para que quede claro, que a veciñanza sabe, cobrou todo. Desde o primeiro día que está traballando como alcalde, cobrou todo. Pregunta número 2. Queríamos solicitar información sobre a Asociación Ansiños, que está xa desenvolvendo a súa actividade na Electoral de Monte. Somos coñecedores de que nos últimos días houve certa polémica na parroquia de Monte, incluso unha reunión veciñal o pasado 15 de decembro, que vostede asistiu, tamén asistimos como lle dice, unha pena que por motivos persoais non podía asistir hoxe. Nós, a vostede vimos na presentación do proxecto de Ansiños en Santiago, que había ali recoñecido os políticos do seu partido, como estaba Liciaga, Bugallo, que estaban apoiando o proxecto, tamén estábamos nós. Na anterior legislatura, vostede, dando a oposición, comentou en sesión plenaria que lle parecía un bo proxecto, e que unha vez que se confirmara que non se podía crear un fogar residencial, unha residencia, que ia apoiar ese proxecto. Nos recomendaríamos que aclarase un pouco todo e que se explicara as intencións deste grupo de goberno con transparencia e de cara á xente, e tentar calmar un pouco o ambiente de crispación, que creo que non favorece a ninguén. A pregunta que fago é: hai algún problema con esa asociación? Cal é a postura do grupo de goberno respecto a ese proxecto? Contesto, che algún problema? Problema de que? Se hai algún problema no desenvolvemento actual da súa actividade. Aquí no Concello non ten ningún problema. Vale. O sea, cal é a postura do grupo de goberno respecto a ese proxecto? O grupo de goberno, hai unha asociación Ansiños que está disfrutando das instalacións e na medida do posible estamos colaborando con eles. Vale, vale. Non hai entonces ningún tipo de problema, de nada, verdad? Está habitual, perfecto. A día de hoxe, nos que a Asociación Ansiños estamos colaborando como con calquera outra asociación que hai no Concello. Cando nos solicitan algo, si podemos, colaboramos,
e non temos ningún tipo de problemática ca asociación así. Pero é vostede coñecedor da problemática, é verdade? A situación problemática, uns veciños, sí, teñen aí un problema con eles que terán que solventar os veciños con... Non, é alleo totalmente o Concello, verdade? O problema non ten nada que ver co Concello. Mellor. Vale, con respecto á cesión do pabillón de Lañas á Asociación Anxiños, que aparece nos decretos, a solicitude que fixeron en horario de luns a xoves pola mañán, vostede preguntou-nos aos portavoz dos partidos, tanto do Partido Popular como de Compromiso por Galicia, nunha reunión, se víamos correcto que se cedera de forma gratuita. Eu creo que nesa reunión mostramos a nosa aceptación, tendo en conta a finalidade social deste colectivo e o horario que solicitan. Pabillón de Lañas, no horario de mañán. Queremos saber como está ese asunto. Xa se notificou que non teñen que pagar as taxas? Falouse con eles, esa se lles dixo que podían facer uso da instalación. De forma gratuita? Sí. Correcto. E a miña pregunta, que ya fixen ali tamén nese momento, non me dou unha resposta convincente, por que se nos pregunta sobre a cesión a este colectivo para acceder a Asociación Anxiños de forma gratuita ao pabillón de Lañas e en cambio non se nos pregunta para a cesión do pabillón de San Vicente a selección Alevín e Benxamín de fútbol sala de Santiago, que xa decidiu a alcaldía de forma unilateral e sen preguntar nada? E ademais, nesa mesma xuntanza, vostede comprometeuse, dixo que iba a facer unha publicación nas redes sociais sobre a cesión gratuita á Asociación Anxiños. Eu non a vin. Hase facer esa publicación. Non está feita aínda, non tuvemos ocasión de facela, tampouco creo que ainda non empezaron a utilizar as instalacións, entonces vaise facer da mesma maneira que se fixo, como ti dis, dos Alevíns. Por que se nos pregunta sobre esa cesión e non a anterior, que xa fixe vostede de forma unilateral? Bueno, pois para corregir un pouco esa situación. Da outra vez fixose dunha forma e creo que non era igual a máis correcta, e desta vez para intentar subsanar ese pequeno defecto na forma, pois consultámoslo como vamos a facer de maneira adecuada. Vostede recoñece que non estivo mal ceder de forma unilateral e despois preguntou a nós, é dicir, entón, polo que vostede di, a partir de agora nos preguntar sempre que saben... Sí, vamos a consensuar o tema e de feito teremos incluso que modificar a ordenanza para que se faga de maneira correcta. A cesión a colectivos? Sí, a cesión a colectivos e non cobrantes. Vale. Respecto á visita dos Reis Magos a Baña, o pasado 5, día 5, observamos que aparecen publicadas no Facebook municipal fotografías das menores. Eu entendo que teñen permiso materno-paterno de titores legais para publicar esas fotos, que a problema cas imaxes, que a problemática que hai agora, cas actividades infantiles. Chocoume que o Concello da Baña que publicara estas imaxes, eu entendo que teñen permiso, é certo? Bueno, o certo é que non hai un permiso explícito. Non teñen permiso. Explícito non. É dicir, publican fotos de nenos menores de idade sin permiso ningún. Sí, están publicadas sin consentimento. Tamén é certo que non hubo ningún tipo de queixa e que estaban ali todos os pais cando se quitaron as fotos e ningún pai se opuso ao contrario. A maioría deles querían que os seus fillos foran retratados para ser despois. Claro, pero vostede sabe que este é un tema un pouco peleagudo, non? Porque eu traballo moito con actividades con nenos, e hai que ter muitísimo cuidado, hai que ter todo. Ademais non vale firmar un permiso, hai que firmar un permiso concreto, non vale calquer permiso. E vostede me di que publica fotografías sin ningún tipo de permiso, iso pode ter unhas repercusións, unhas problemas legais. E creo que non é ser quisquilloso, é dicir, hai unha problemática evidente que vostede dixo que o Concello da Baña está gastando unha serie de cargos na lei de protección de datos, pois imagínese vostede nunha protección de dereitos de imaxe de menores. Insisto no mismo, era un acto público en donde os pais estaban ali, en donde a cámara estaba ali, e non hubo ningún pai que explícitamente dixera, mira, non saquedes en foto a miña filla, sino ao contrario, que os pais que estaban ali, todos querían, esperaban a que foran retratados para salir despois nestas fotografías. Vale. Evidentemente que para pedir permiso para todos os rapaces que están ali non podemos facer unha solicitud anterior porque non sabemos a xente que vai vir, entonces evidentemente poñémonos ali ca cámara de forma que se vexa que estamos sacando fotos que as está sacando o Concello e se hai algún pai ou algún familiar
non quere que o seu rapaz non figure nesa foto, Eso non sei. evidentemente que Eso non é así como usted di. Desde Congreso por Galicia, que constata, por favor, solicitamos que se actúe con máis responsabilidade neste tipo de publicacións. Iso non é así, non é o pai que teña que dicir mira, non te saques foto ao meu fillo. É a entidade que publica e a que ten que solicitar ese permiso. Porque pode haber problemas e problemas graves. Solicitamos, como acabo de dicir, que se actúe con máis responsabilidade na publicación de fotos de menores. Non pode haber unha publicación no Facebook municipal dun menor que non teña asinado un permiso. Ben, número 5. Na revista municipal, que, bueno, falarei despois, gostaríamos falar antes, pero, como a hora do día é así, pois falarei despois dese tema. Na revista municipal publica un artigo co titular Ángel Freire gaña o primeiro campeonato de billar aos 90 anos. Ángel Freire non ten 90 anos, ten 30 anos menos. Na documentación que lle enviei, xa a coordinadora, 8 de decembro, xa o explicaba, xa dicía con anterioridade. Non sei cal é, gostei que me dixeran cal é a finalidade deste artigo. Solicitamos que se fale con este veciño, se faga unha rectificación pública e dentro do concello se den as oportunas desculpas. Eu non sei, pero decir que un señor ten 90 anos, cando se sabe evidentemente que non os ten, non sei cal é a finalidade desa publicación, máis aínda cando eu personalmente informei dese erro, que pode ser unha erro sin importancia, pois a cada este señor non lle gusta que todas as casas do Concello da Baña que se diga que ten 90 anos. Falaremos con él e daremos as correspondientes disculpas. Bueno, podo entender. Sí. De hecho, efectivamente, ti dixéchesme esa corrección que se nos pasara, eu informei a empresa que leva ese tema e evidentemente teremos que falar con eles e que arranxen eso, porque eu non podo estar corrixindo a revista 50 veces e si se lle dixo un par de veces un par de veces que había que corrixir ese titular, porque efectivamente, aparte eu conozo a Ángel e evidentemente teño constancia que non ten, e aparte fomos a final estuvemos presentes na final dese torneo. Entonces, evidentemente, haberá que pedir responsabilidades, bueno, a empresa de comunicación que o leva. Bueno, e así mesmo, xa como nota, bueno, puntualizar, tampouco non me parece un erro importante, e tampouco se correxiu o que tamén mencionei, que na página 6 falta un nome dunha escola, que son 7 escolas unitarias, 3 en Coristanco, 2 en Santa Comba e a de Lañas, falta unha, son 4 en Coristanco. Simplemente como nota informativa para que se vale, porque tamén o notificar, tampouco foi correxido iso. Na pleno anterior, a pregunta número 3 era referente a unha parcela privada que se puso no trail a disposición dos das participantes como aparcadoiro. Nos preguntamos se era certo que o Concello non pedira ningún tipo de permiso ou autorización ao propietario ou propietaria. Vostedes comentaronme por escrito, creo que teño aquí as dúas preguntas que me contestaron por escrito, que non ten nin sinatura, nin membrete. Sei que en teoría escribiu o alcalde porque me entregou el, pero, bueno, eu creo que hai que ser máis correcto nas formas. Nesta mesma resposta, dime que a autorización foi tramitada textualmente por un funcionario de forma verbal mediante unha chamada telefónica ao propietario. E fallen vostedes o nome dunha persoa, que non vou a reproducir aquí. Na nosa pregunta referimos a parcela que está xusto a carón do campo de fútbol de Cartas, dirección Paredes, a que está pegada ao campo de Cartas, lugar que estaba habilitada como aparcadoiro. Eu mesmo, cando fui ali, aparquei ali, e estaba cheo de coches. Esa parcela non é titularidade da persoa que vostede di. Consecuentemente, volvemos solicitar máis seriedade ao grupo de goberno. Os permisos non se sacan, non se piden con unha chamada telefónica. Hai que ter constancia por escrito. Se hai ali algún problema, algún accidente ou calquera circunstancia reseñable, pois hai que telo por escrito para ver quen é o responsable de ter eso así. Volvemos preguntar aquí agora se lle pediu permiso ao propietario desa parcela concreta. Identificarei esa parcela e preguntarei entonces. Se non é o que se non se corresponde a esa, pois comento. Pero non sabe, entón, é dicir, aquí fálame dun señor, eu este señor creo que ten unha parcela por el lado, pero vostede ten que saber que parcela fui para aparcar os coches. Non se aparcou vostede ali, pero eu aparquei ali. Eu non organicei a proba
Entonces, a xente, por eso che digo que averiguarei a quen pertenece esa parcela, se se lle pede permiso a esa propietaria. Non fa a cuestión de facer esa proba, hai unha persona que aviso, preguntarei a ver se esa outra parcela se ten... Número 7. A parcela que me dixe é que está? Aquí estaba de aparcamento, donde aparcaban os coches, donde aparcaron aquí, no outro trail e no anteriores. Aquí estaba para aparcamento, creo que non había outra máis adaptada. Estaba o aparcamento do campo de cartas e depois había unha acondicionada que eu aparquei ali, hasta creo que tiña aparcamento ali. Na denominada Trola de Nadal, organizada pola Concello da Baña e a Escola de Música Tradicional coa colaboración dos campantes da Baña, non asistiu ningún membro do grupo de goberno. Os agasallos que se entregaron aos participantes foron entregados por unha persoa allea á corporación. Este feito a min, personalmente, ao meu grupo non nos parece algo significativo. Sabemos que é complicado, como é certo, asistir sempre a todas as actividades do Concello, porque cada un de vostedes, igual que nós, ten outras ocupacións, pero o que é significativo é que vostede, o señor alcalde da Baña, no pleno de 30 de xullo de 2018, como membro da oposición, fixera unha crítica ao anterior grupo de goberno argumentando que non entendía como non asistira ninguén do grupo de goberno ao acto da Casa de Cultura, que non estaba organizado polo Concello, entendéndose como un acto de falta de seriedade. A pregunta que fago é, agora que vostedes están gobernando, pensan o mesmo que é un acto de unha falta de seriedade? Estaba visto que asistira eu. Eu enfermei esa tarde, informei debidamente a Emilio Lois, de feito participei na gestión do que foi a trola, os agasallos preparamos aquí no Concello, é dicir, estaba prevista a miña asistencia. A media tarde, bueno, por problemas meus de saúde que me foi imposible, e iso pode cercioralo o director da Escola de Música Tradicional, Emilio Lois, fui debidamente informado de que eu non podía asistir. De feito, xestionei o tema de, bueno, da comida e demás que se lle aos participantes e isto. Entonces, a ver, a miña idea, eu na miña área intento ir prácticamente a todo o que podo, pero, bueno, hai veces que, xa che digo, neste caso, o vernos marchei pastelledo toda a tarde, e, bueno, é verdad que o sábado estaba desfeita e a miña idea era asistir, pero, bueno, xa che digo, sí que avisei ao director da Escola de Música. Sí, eu comprendo, non hai que dar ningún tipo de explicación, non se pode estar en todo. Cando formulo esta pregunta xa o digo, que a mí non é significativo. O que sí gustaría a señor alcalde, que me conteste se ele ve como unha falta de seriedade. Agora, claro, porque hai cousas... Estánse justificando por qué. Hai cousas que desde a oposición se ven dunha maneira e parece ser que cando estamos no alcalde vemos todo completamente ao revés. Entón, eu quería saber, o señor alcalde, se ve como unha falta de seriedade non asistir. Pero explícoche, non é unha falta de seriedade, non se pudo asistir por problemas da senda. Non é falta de seriedade. Estou dicindo que non se pudo. Estaba organizado para que asistira unha persona, esa persona non pudo asistir e o resto tiña unha organización distinta e non se pudo asistir. Non é falta de... Entendo que non, é un problema que che están explicando por que non participan. Claro, pero como vostede... Eu creo que está explicado. Vostede da oposición... É un problema de salud onde non se pudo... Eu creo que é justificado. Entendo perfectamente e xa lle dixen a... Pois creo que esta resposta está claro, pero chócame un pouco. Antes desde a oposición se ve todo. Estamos transparencia, chegamos a gobernar e facemos todo ao revés, ainda peor que o anterior goberno. É dicir, en temas de transparencia, bueno, eu non teño, saben, dúas preguntas contestadas e mira, non están contestadas, sin sinatura, sin membrete, sin nada. Esta é a transparencia, que se xean vostedes... Pero iso, que ten que ver ca transparencia, César? Bueno, pois que... A próxima mandaxe, entonces, por correo electrónico, me dacho personalmente... No, pero que xa levo dicindo, reiterando, continuamente, que a min gustaríame, e que, de feito, o Concello conozo, da Baña, que non entregan as preguntas todas por escrito. Pero estou che dicindo que se as preguntas xa te expliquei, xa se estamos respostando, as que non respostamos, pasamos xa por escrito. Sí, pero me responde usted que é máis eficaz que respondamos no momento. Despois ti, está grabado, a corporación, o Concello está grabando os plenos, tes algunha dúda, revisas a contestación, non o vexo tan complicado. Despois ainda están as actas, onde se figuran as contestacións. Claro, pero que as contestacións que me dá vostede non son todas argumentadas que eu considero que un alcalde serio, con seriedade, debería. Pero é a túa consideración. Claro, por iso non está falando, se estivera falando outra persona falaría de eu creo que un Concello que leva polo menos durante 4 anos anteriores, non sei os anteriores, se pedía máis transparencia, máis que as actas
que as preguntas, perdón, foran respostadas con antelación, que foran ben argumentadas. E agora, recibo isto, Nos por eso digo. estamos respondendo a maioría deles no pleno, que creo que, como se debe facer, excepto en algunhas que nos va faltar datos, que temos que consultar, entón esas contestamos por escrito. Moi ben. Bueno, queda aí a miña queixa. Por fin, podemos ver os gastos do trail, un gasto de 8.243,25 euros. No pleno de maio de 2016, vostede na oposición, onde se ven de diferente forma a corporación e a oposición, que o grupo de goberno é diferente, facía unha crítica polo gasto de 3.500 euros máis IVA do trail galaica, que era o anterior trail. Antes había trail galaica, depois o outro trail campañolo. Argumentando textualmente que na baña hai outros deportes que son máis maioritarios. Textualmente, dixo vostede. E que valorara outro tipo de actividades que mellor teñen aquí máis seguimento no Concello da Baña. Eu recordo que falaban vostedes de algo relacionado ca caza, ou un campeonato, algo así. E agora, o seu grupo gasta máis de dobre nunha actividade similar. Seguen pensando mesmo que no 2016 que o trail debe cambiarse por unha outra actividade que participe máis xente da Baña? Contestamos xa por escrito, César. Moitas gracias. É un exemplo máis de algo que decía desde a oposición e despois vexo de forma completamente diferente. Seguindo coas preguntas sobre o trail, volvemos a facer alusión ao tema dos patrocinios. Nun pleno anterior, díxose que ese negocio de Negreira, que xa era famoso, que vostedes promocionaban a calidade dos seus bocadillos, e aquí, en resposta ás nosas preguntas, explicaban que tamén era debido a que era patrocinador, incluso a concelleira Mónica González comentou que era, e como así é certo, un tema que levantara ampollas en diferentes negocios do Concello. Vostedes dixeron que era un patrocinador, e que curiosamente non aparece o seu logo no cartel, xunto cos demais patrocinadores. Bueno, debe ser pode haber que sea un patrocinador de última hora, outro tipo de patrocinador, non me meto neso, ou que sea un patrocinador posterior á publicación dos cartéis. Pero observamos que nas contas do trail aparece unha factura dese mesmo negocio por un importe de 210 euros por 10 menús. É dicir, 21 euros por menú. Cando nos pensábamos que se facía esa promoción, se era un patrocinador, que se facía a cambio de algo. Eu, personalmente, despois das explicacións que deron aquí, pensei que regalaban algo. A pregunta é, que deu a cambio esa empresa polo patrocino no trail? En xaneiro do ano pasado, como xa mencionaron no outro pleno, fixeron vostedes unha crítica por mercar o avituallamento da andaina Muxía no Gadis. É necesario que diga o supermercado. Eu nesa andaina, esa parte da andaina organizaba o Concello da Baña, pero eu tamén estou na organización, estaba na organización, e vostedes fixeron unha crítica aquí dicindo que o avituallamento se comprara no Gadis, porque, claro, non se vai comprar un establecemento de fora do Concello. E agora, nas facturas deste trail, sorprendentemente, observamos que o avituallamento por un importe de 196,95 euros mercaron vostedes no Gadis, que non era patrocinador ni nada. Tamén atopamos unha factura de produtos como pan de molde, chourizo, caramelos, sandía, patacas fritidas, plátano, etc., que creo que todos estamos de acordo que se podería mercar en algún establecemento da Baña, por un importe de 256 euros, pero vostedes compraron unha empresa de Betanzos. Mercartable SL Unipersonal, no polígono de Piadera, Betanzos. Vale. Vou reproducir textualmente unha pregunta que fixo vostede nun pleno dentro da oposición. Exactamente como dixo vostede. Señor alcalde, vostede cree que iso é promocionar o comercio local? E agora fago a outra pregunta. Que é a razón por a que vostedes dentro do goberno reproducen as mesmas condutas que dentro da oposición criticaban? Contestamos xa por escrito para que Son tres preguntas. darse información concreta. Vale. Son tres preguntas. Que deu a cambio a empresa estes de bocadillos famosos polo patrocinio do trail? O de promocionar o comercio local? E por que vostedes o que criticaban agora reproducen exactamente igual? Porque é o mismo establecemento. Criticaban que se compraron no Gadis e vostedes compran no Gadis. Outro exemplo máis de que, cando digo eu, de que desde a posición vese de unha forma e cando sentamos no sillón do alcalde é un completamente distinto. Ben, o número 10. O pasado mes
fixeron unha publicación no Facebook oficial e na web municipal co título "Piden a colaboración da veciñanza para instalar a fibra óptica na capital da Baña", onde se di textualmente: "As continuas solicitudes feitas dende o Concello da Baña para mellorar a cobertura de telefonía na Baña parece que comezan a dar os seus froitos". Supoñemos que estas actuacións, como en todos os concellos galegos, están no Plan de Banda Larga de Galicia 2020, asinado pola Xunta de Galicia e Entega, que ten como objetivo asegurar o acceso equitativo a banda larga de alta velocidade para toda a poboación galega. Un dos puntos dese plan é facilitar o despregamento de redes de banda larga ultra rápida ata o usuario final mediante a instalación de infraestructuras. Creo que é no punto no que está a Baña. Así mesmo, Telefónica comprometerse a levar a fibra óptica a todos os lugares de España en 2024, asinando un convenio coa Xunta de Galicia, polo que recibe unha subvención de 14 millóns de euros en fondos europeos para levar a fibra óptica a todos os galegos e galegas, comprometéndose a que en decembro de 2020 chega a fibra a 80% dos fogares da provincia da Coruña, a Baña incluída. Podemos ler noticias de prensa de moitos concellos galegos que fixeron estas actuacións meses atrás, incluso onte viñeron o Correo Galego de Teo, que están as facendo, e hoxe mesmo na Voz de Galicia ven de Teo e de Brión. Estou falando de memoria, pero li no hoxe, na Voz de Galicia. A comarca de Barbanza en febreiro, concellos coa cidade da Coruña no mes de setembro pasado, etc. E ninguna delas vin que se fixera alusión á insistencia da entidade local. Tendo en conta todo isto e a publicación feita por vostedes no Facebook oficial, queremos coñecer as solicitudes que tramitaron e os teníamos ter copia das mesmas. Se din que a insistencia, entendo que durante estes 7 meses que levan gobernando, que estiveron insistindo, que estiveron mandando solicitudes, pois queremos copia das mesmas. César, aí en ningún sitio se di que nós teñamos ou que mandáramos solicitudes. Dice que das solicitudes dos veciños. Da mesma maneira que a min cando me vían mo comentaban, supoño que Andrés na súa época tamén algúns veciños se dirían a ver cando ven a fibra, a ver cando ponen. Eu non, aí no Facebook do Concello non se di que nós temos tramitadas solicitudes ni nada. O único que se di que despois das... Leo outra vez, se non te importa. As continuas solicitudes feitas dentro do Concello da Baña para mellorar a cobertura de telefonía na Baña parece que comezan a dar os seus frutos. As continuas solicitudes feitas dentro do Concello da Baña, non somos veciños, Eu digo, eso é o Concello. Ti aí xa interpretas como que as solicitudes son miñas ou que as fixen eu. Eu estou seguro, non sei da maneira que o lees, porque estou seguro que ese tema xa ven de atrás, sabemos que ven de atrás da anterior corporación, estou seguro que máis dunha vez se molestou en preguntar como estaba o tema. Entonces, non generalices porque non é un texto generalizado facendo mención á actual corporación do goberno. Creo que non dá para máis o tema, César. Volvo a decir, as continuas solicitudes feitas no Concello da Baña para mellorar a cobertura de telefonía na Baña parece que comezan a dar os seus frutos. Pois, insisto, no mesmo. Se hai algún tipo de solicitude, por favor, que se me entregue por escrito. Vale, pois insisto no mesmo, non temos ninguna solicitud. Por escrito, si chamadas telefónicas, que estou seguro que tamén realizou o anterior alcalde para intentar agilizar o antes posible, como ahora nun dos robos di que nos poñamos en contacto para intentar agilizar, etc. Pero, eu estou contestando a túa pregunta e contesto cunha exposición que comentou anteriormente Andrés. Entonces, da mesma maneira que nos pusemos en contacto, que anteriormente Andrés nos comenta que nos poñamos en contacto para agilizar o tema, pois esas son o tipo de solicitudes que se levan feitos. E non as levamos feito nos solas, porque eu cando chamei xa me dixeron que a anterior corporación tamén estaba implicado. Entonces, quero dicir, non o leves a un único punto, porque eso ven de atrás, non é deste ano, non é destos 6 meses que levamos nós no goberno. É unhas solicitudes que veñen de atrás. Pode concretar as chamadas que fixo, a quen nas fixo, como fixo as chamadas, que tipo de xestión fixo? Chamou o Bicatro? Menos cachondeo. Eu creo que isto hai que ter un poquinho de seriedade. Estou dicindo serio de todo. Vale. A ver, eu interpreto por esta pregunta que fago que as continuas solicitudes feitas por Concello da Baña, entendo. A ver, non é ser... A ver, ou está mal expresado, ou non sei, porque eu creo que se entende que o Concello da Baña fixo multitude de solicitudes. Por eso eu quería saber, porque nós, cando fixemos o programa electoral e puxemos ese punto, eu tamén falei Movistar. E falei, e sei o que puse, e sabía, sabe todo o mundo que hasta 2024 que todos os puntos de Galicia, de España, perdón, en Galicia con máis premura, creo que de 2022, van a estar todos. Por eso me chocou que desde o Facebook
se o pon vostede no seu Facebook, non me importa, porque o poña no Facebook do Concello, na página web, que as continuas solicitudes feitas do Concello da Baña, eu entendo que eso. Se ahora me di que non hai ninguna solicitude, bueno, pois creo que non fui un texto debidamente correcto. Eu digo que non houve solicitudes por escrito, que foron todos a través de chamadas telefónicas. Eu un inciso, perdona, un inciso. Se a pregunta que fixen antes é que hoxe sale un recorte de 5 líneas no Correo Gallego que me chama a atención, en referencia ao que dice César, de solicitudes aos vecinos da fibra óptica e toda a historia, que debedes ter, está aquí, o convenio asignado, o convenio autorizado, o convenio que donde nos dicen o planning de obras dentro do plan de banda larga que está aprobado, dos núcleos que se refieren. Temos máis de 40 e pico núcleos de población. Empezaron. Eu antes cal é o seguimento de procedes, porque que dá a entender, eu aí entendo o que tamén quero decir o que dices, dá a entender que as solicitudes xa se vos agora que o que estaba de antes, non? Eu non sei cal é o significado, porque leendo o artículo que vamos na prensa, Pero eu creo que o especifiquei aquí e o acabo de aclarar. porque o convenio, eu se sabía del, está firmado por Apegán, está firmado por Antega, o que digo eu é facer un seguimento, porque se non se lle fai o seguimento a todo isto, pois vai ao ritmo que vai. É o que dice esa. Xa o publicou tamén Telefónica, no 2024, pero aquí sai un convenio con Telefónica donde os núcleos rurales dalle preferencia, non dá... Por eso eu tamén quero decir que... Eu creo que é claro, é dicir, escala, o erro foi esta redacción. Porque mire que mirei noticias, pois no Google, banda ancha, Galicia, Concellos, sale todo, e ningún vin que unha expresión como esta, continuas solicitudes feitas na Concello da Baña, por eso mirei con verdade. Pero bueno, xa me dixo vostede que non hai solicitudes. Non é que non hai Por escrito. Non hai solicitudes por escrito. Chamou por teléfono. No anterior pleno ordinario pedimos explicacións sobre a suspensión da excursión cultural organizada polo Concello para a Ponte da Constitución do día 5 de decembro. O propio cartel de actividade indicaba que se había o prazo de inscripción o día 4 e o día, 4 días despois, o día 8, anuncian que se suspende por non acadar textualmente un grupo mínimo de persoas interesadas en participar. O pasado venres entregou vostede por escrito a contestación que teño aquí. Estas son dúas, son as dúas contestacións. Nesa resposta dimos vostedes que a semana de inscripción serviu para valorar se podíamos chegar a 25 ou 30 inscritos, partindo que neses días se notasen ou solicitaran información entre un 25 e un 30% dos posibles participantes. Isto supón 7 participantes, e non foi así. Só se anotou unha persoa e solicitaron información 3. 4 persoas se interesaron pola excursión. Por iso se decidiu cancelar a viaxe. Ben, antes de nada, vostedes falan dunha semana, foron 4 días, deu 4 ou 8. A mí hasta me sorprende que esas 4 persoas que se interesaron, porque en 4 días, como a xente se vai interesar se non sabe de que excursión se trata. E ademais, eu non sei como fan vostedes, pero cando teño que pagar cartas para ir a unha excursión, espero hasta o final do prazo, porque se igual rompo unha perna, pois non podo ir á excursión e perdo os cartos. Entón, é ilóxico totalmente prever un número de participantes en unha actividade deste tipo un mes antes de que se faga, e só en 4 días, cunha publicación no Facebook. Entón, aquí, bueno, quizás recoñecen vostedes que esta experiencia servirá para valorar erros de xestión. A miña pregunta é se hai algún motivo maiores polo que se decidiron suspender a actividade. Segunda pregunta sobre isto, vai se realizar en outro momento ou xa se suspende esta veciñanza interesada que como vostedes confirman había 4 persoas interesadas, queda sin excursión? Son 2 preguntas. Vale, esa cancelación e todo ese proceso foi algo que foi responsabilidade que asumo eu. Entón, o meu criterio, a partir de agora nos plenos, as respostas que sean da miña área, vou a contestalas por escrito, porque se me parece correcto. Entón, despois debatimos no seguinte pleno, cando che dei a resposta, e ti lereina e che comentarei. Pero, bueno, explico o proceso e despois no seguinte pleno, se queres, pero, explico o proceso detalladamente e foi unha decisión, non hai ningún motivo oculto por detrás, si que había uns plazos, unha presión que nos poñían polas datas que era o hotel que había reservado, a axencia que organizaba, entón con detalle, explico, paso as preguntas aos 2 grupos e léolas,
porque si considero que, bueno, hai que reflexionar, hai que dar datos e pretendo ir dóbolos, non teño ningún problema. Vais a realizar noutro momento? A miña idea é facer unha excursión en Semana Santa ou nos entornos desas datas, organizada con moito tempo, xa temos que empezar a organización agora, e si se avisará a estas personas que estiveron interesadas inicialmente, pero evidentemente se abrirá a todo o mundo, e caso unha promoción e demais, de todo. A miña idea era o estranxeiro, pero bueno, temos que valorar precios e demais, sí. Claro, é que, non, pareceme moi correcto que me acaba de dicir, aquí me entrego por escrito, e agradezo. A mí pareceme, se me permite a palabra, un pouco atrevido saber pensar que en 4 días se van a anotar 30 personas. Cando a excursión é un mes despois. Ninguén vai a pagar. Non era anotación, era xente interesada e nós si contactamos con xente que participara algunha outra vez de algunha das excursións que pero sabe que... E todos non había unha boa... porque era moi sobre a hora, porque era a ponte e non todo o mundo estaba interesado, e despois que eu fun, bueno, a que decidí un pouco, bueno, entre eu e unha compañeira máis, o destino, non gustou moito o destino porque decían que o mal tempo e demás, era para romper un pouco. Por que ese destino? Porque Portugal estaba moi socorrido, bueno, había uns destinos que xa se fixeran moitas veces e quería innovar, e bueno, a innovación, reconozco que neste momento, pois nesa época non me saliu. Tamén hai que ter en conta que nesta ponte hai moitas ofertas. Moitas ofertas, e bueno, vale, tamén agora temos que ter en conta que non nos coincida a que vamos a organizar co Inserso e demais socios, vale? Entonces, no próximo pleno te saco, bueno, te la antes, pero comentamos, vale? Sí, non se preocupe. Número 12, no pleno do 3 de outubro de 2018, na anterior legislatura, aprobouse unha moción defendida polo que agora é o señor alcalde, polo PSOE, para crear unha, textualmente, línea de axudas co fin de promocionar a participación da veciñanza nas festas de Entroido. Por que se aprobaron os seguintes acordos: facilitar un local que cubra as necesidades básicas para poder elaborar os traballos de construcción das carrozas. Estou lendo de forma textual como estaba a moción, Facilitar un local que cubra as necesidades básicas para poder elaborar os traballos de construcción das carrozas. Subvencionar, no posible, os desplazamentos das carrozas sempre e cando estas participen nos concursos das distintas vilas. En terceiro, incrementar o valor dos premios do concurso que organiza o Concello co fin de incentivar a participación no mesmo. Ben, esta moción aprobouse co voto a favor do PSOE e de algún do PP. Anteriormente, na anterior legislatura, xa pedimos, desde Compromisión por Galicia, que se fixeran públicos estes acordos para que os colectivos interesados solicitaran as subvencións pertinentes. Pode haber que se dá unha subvención e se lle pon un local, pois habrá colectivos que estean máis interesados en facer unha carroza que non ter que buscar eles unha nave ou algo, porque as carrozas, aparte de ser moi laboriosas e levar moito tempo, tamén fai falta local, ferramentas e traballo. Queda pouco máis de mes e medio para o Entroido, pero de agora ainda non vimos nada publicado. Van cumprir, a pregunta é, van cumprir vostedes estes acordos aprobados? En caso afirmativo, gostarían saber que local que cubra as necesidades básicas van poñer a disposición de todos os colectivos interesados, que se vai a subvencionar e que criterios terán que cumprir esos colectivos. Supoño que non todo o mundo poderá decir, non creo que un colectivo de Santa Comba, de fora do Concello da Baña, que poderá pedir estas subvencións. E van subvencionar vostedes, porque eu xa digo que os acordos aprobados, a redacción non é moi clara, hai aquí varias confusións, entonces van subvencionar vostedes os colectivos que só se presenten ao festival de outras vilas ou tamén ao Festival da Baña. Por último pregunta, en canto van vostedes incrementar os premios? Recordar que queda pouco máis de mes e medio para o Entroido, non está feito, creo, non vi nada publicado. Vale, comentaremos xa por escrito. Pero por escrito no documento xa pasou o tempo. Intentaremos que sea o máis breve posible. Bueno, pero van a publicar esas subvencións para todo... Contestamos por escrito, o máis breve posible. Pero sí, unha dúda, isto ia se facer 2 meses, non? Bueno, teño aquí varias preguntas máis que iba a facer o meu compañero David, pero por motivos persoais non pude asistir, entonces, en vez de facelas eu, esperar a que se presente no siguiente pleno e que as faga el personalmente. E agora o tema da revista, non?
Sí, antes, como non roubo a pregunta, quero comentar eu aquí, só comentei na comisión informativa que o pasado 3 de decembro fixemos unha solicitud tanto á Xerencia da Área Sanitaria como á Dirección de Atención Primaria polo tema da falta de sustitución de pediatra no Concello da Baña cando este vai de vacacións ou colle algún día ou causa baixa. Non temos contestación a día de hoxe, entón, pois, como xa falamos na comisión informativa, eu puseme en contacto co centro médico e barajamos a posibilidade de facer unha concentración o xoves día 16 ás 12 do mediodía diante do centro médico, pois para deixar constancia dese problema que temos no noso centro médico, que é a escasez de pediatras, xa non só que temos pediatra 2 días a semana, sino ese problema que é máis grave, que cando o pediatra causa baixa ou está de vacacións ou ten algún día, non se sustituye. Entón, desde aquí comentado e trasladado a veciñanza para toda aquela xente que queira apoiarnos ese día, pois que faremos unha pequena concentración diante do centro médico. Vale. Mire, perdone un momentiño, estou vendo. Dime vostedes que ese establecemento que acabo de citar, que dicen que era de Betanzos, as IFA, Mercataria, que tamén Gadis, pero entón hai un erro, porque hai unha factura que me poñen que o vitallamento se comprou no Gadis por 196,95, pero a factura é de 239. Pero aí, bueno... Son dúas diferentes. Unha pusei no Gadis e outra no Mercataria. Despois miro xa, pero é que aí despois houbo... Recolleron, polo que eu sei, material non, alimentos, e houve despois un desconto, eu creo que a definitiva é de 100, pero confirmo... Claro, pero entón se encareces o precio, o gasto total. Aquí no cadro, onde vostedes puxeron o gasto, pon Gadis, habitualmente, 196,95. Na factura non atopo ninguna do Gadis, pero é certo, que pon Mercatabria, Xifa e Betanzos, pero non corresponden os gastos. Pero tens que restar. Despois ves que hai uns elementos en negativo e outros en positivo. Os negativos tens que restar. Mira, outra vez, é que estamos non entregaches por escrito, entón, se te mandar eu anotando e tal, pois non me entero. Vale, pero, o sea, xa che comentamos... Vale, por favor, aclarademe dos gastos do Gadis e de Xifa. Que a tesorera nos indica que por lei de protección de datos que non podemos darnos as claro, pero a lei de protección de datos non factura, e despois sacamos fotos de nenos pequenos... É a recomendación da tesorera. Claro, a ver, a lei de protección é para todos, en todos os lugares. A factura non fago mal ningún por ver un importe e o CIF de Gadis. Pero bueno. Bueno, vou ao tema da revista. Perdón, teño novas preguntas. Outra cosa. Entreganos unha factura para cobrar do 4 de maio do 2018 un presuposto de un cierre dunha finca aí en Marcelle, unha empresa que fixo o cierre, en donde a factura total é 6.463,88 euros, está dividida en dous. Por un lado, a man de obra, que queren facturar 3.388 euros, e por outro lado, o material, que xa foi retirado, parece ser, que a nombre do Concello, en distintos establecimientos, por un valor de 3.335 euros. E, bueno, comentar si o anterior alcalde si ten algún tipo de convenio, algún tipo de algo para poder, porque desde... A ver, eso, Pedro, sugiero, non? Sabes cal é o problema? O problema que xa do cierre da lei de Marcelle do Outeiro, de Jaén, cando lle tiraron o que o da orquesta, que foi o seguro que lle levantou, depois nós fixemos a ampliación do que a vía pública, do viaje de vía pública. Depois eles protestaban que daba mal, e foi cando chegado a acuerdo entre o secretario anterior e o técnico, hai un informe do técnico, e cando mandaron o presupuesto, hai que contestarlo con Luis, porque sabía de que iba. Fomos ali varias veces, entre o secretario, o técnico, para solventar ese problema, que era levantar, e quedaba moi baixo cando se subiu, creo que levantar un bloco, en algún sitio dos blocos e en outro un bloco. Entonces, o presupuesto tiña arriba a oficina técnica. É que non encontramos aí estaba pero a man de obra para poder facer a man de obra. Sí, a man de obra ben por separada, 3.388. Era para solventar o tema do cierre, que era da... O que pasa é que non encontramos informe ningún para poder facer frente a factura. Había un informe, a pesar de Luis, pero non falo con Luis, que
temos unha orden como isto. Temos que darle unha volta, porque senón non hai forma de... Eso foi das preguntas, acordaste que... Sí, pero da maneira que está non temos forma de facer para frente ao pago desto... Además non mandaron así a follas, mandaron un ordenador ben estipulado, o que sobre aí puña letra. Que o único que teño que presentou a empresa aquí para poder facer o cobro. Entón, claro, Non presentou un presupuesto donde pagamos con Luis, que pagamos con un secretario, e lle dábamos o visto bueno e había un informe técnico. No, pues faltanos algún tipo de informe, non? Claro, unha reunión con Luis entón, a ver se... De que data é esa factura? Eso foi, ao final, bueno, foi do 18, ao final do 18, foi do 19. As obras realizónse en maio ou junio. Sí, aquí pon 4 de maio de 2018, que debe de ser o que nos trouxeron a nós para indicarnos si pasamos... As obras empezou en febrero, marzo do ano pasado. Nos o que si temos... Pero ele presentou o presupuesto antes para que non lle déramos conformidade con nada. Claro, o que fai falta é unha conformidade ou algo para poder justificar o pago, porque non temos... Faláramos con Luis, bueno. Ben, e agora quedaba o de revista municipal, que era unha petición que tiña con Compromiso Sí, sí, por suposto. Bueno, o 5 de decembro entreguei unha instancia que vou a proceder a ler. 5 de decembro. Cesadán expón que nunca reunión informativa celebrada o 13 de novembro a 19 horas a que asistimos os dos concellos de Compromiso por Galicia e tamén membros do grupo de goberno, o señor alcalde fixonos entrega dun guión da revista municipal indicando que ia encargarse dese traballo a empresa de comunicación Alicentes. Ao mesmo tempo que se ofreceu que dende Compromiso por Galicia fixeramos as pertinentes aportacións para a mesma. Nesa mesma reunión, eu mesmo comuniquei que íamos a entregar nos vindeiros días unha proposta. No pleno ordinario do 20 de novembro, no último pleno ordinario, só unha semana despois, eu mesmo, como portavoz de Compromiso por Galicia, anunciei, pedín que constara na ata, que dende Compromiso por Galicia íamos facer unha proposta para a revista municipal e que entregaríamos nos vindeiros días. Esta afirmación, nese mesmo pleno, non recibiu ningún tipo de contestación por parte da alcaldía, nin ningún concelleiro ou concelleira do grupo de goberno, como podemos observar nas imaxes do pleno. Volvo a incidir que iso foi unha semana despois do ofrecemento do señor alcalde. Tendo en conta que dentro do Compromiso por Galicia na anterior legislatura xa fixeramos diferentes aportacións á revista municipal, que pode corroborar a Galicia, que era encargada nese momento de coordinar esta actividade, e que no pleno ordinario do mes de marzo de 2016, tal como especifica ante número 3, o grupo de goberno anterior expresara que ele non tiña un inconveniente en que se fixeran sustitucións, a chegar en ideas ou consensuar imaxes ou temas para a revista municipal. Como nota aclaratoria, mencionar que o Concello de Cultura do Grupo de Goberno anterior legislatura, responsable daquela da coordinación da revista municipal, dábanos un tempo prudencial para entregar os artigos e para poder revisalos coa suficiente antelación antes da súa publicación. Hai varios artigos que foron publicados na revista municipal que eran entregados por Compromiso por Galicia. O día 27 de novembro, só 14 días despois do ofrecemento do señor alcalde a que dende o Compromiso por Galicia fixeramos aportacións á revista, entregamos no registro municipal unha instancia mostrando a vontade de colaborar na redacción da mesma, por terceira vez. Dise no momento que comuniquei, no momento que se me entregou a proposta, no pleno do día 20 e o día 27 entregamos por escrito a nosa proposta. Unha relación de 6 artigos que tamén especificamos na propia instancia. Todos os artigos teñen relación con actividades celebradas no noso Concello, nas que participou evidentemente o noso grupo político. Tamén solicitamos que se nos entregara con anterioridade a súa publicación unha copia do texto a publicar, e de ser necesario que nos dixeran a nós que redactáramos o propio artigo, que tampouco non tíamos ningún problema en redactar o noso artigo. O día 4 de decembro de 2019 recibimos comunicación asinada por señor alcalde con registro de saída con número con data de 29 de novembro, só 16 días despois do ofrecemento do señor alcalde que participemos. Diten textualmente, en contestación á súa solicitude de inclusión de noticias na vindeira revista municipal, comunícolle que dado o avanzado estado de maquetación de dita revista resulta difícil a inclusión de todas. Na propia comunicación non se especifica que artigos se publicarán e se nos envía a redacción final dos mesmos tal como se solicitábamos. Asemade, e como se facía
co anterior grupo de goberno. A semade é incomprensible que dentro da alcaldía nos ofrece entregar unha proposta para que o noso grupo político poida participar na revista municipal, igual xeito que anteriores edicións, e só 16 días naturais, eses 16 días que tivéramos comisións informativas e plenos, se nos comunica que o estado de maquetación xa se atopa nun estado avanzado. Desde Compromiso por Galicia tomamos este feito como unha falta de respeto ao noso traballo como grupo de oposición, e o engado, non está aquí como unha tomadura de pelo. Un exemplo máis da ausencia de seriedade deste grupo de goberno que significa a inexistencia dunha programación real das actividades municipais é un exemplo do carácter autoritario e pouco participativo que quere impoñer esta alcaldía, aínda sabendo que está a gobernar en minoría. Nese momento solicitábamos que non se procedera a publicación da revista municipal até que o contido da mesma fora consensuado polos tres grupos políticos e se redactara un informe motivado dicíndonos pois por que se publicaban ou non os nosos artigos. E tamén, evidentemente, pedín que se incluíra no seguinte pleno a celebrar, sexa ordinario ou extraordinario, este tema. No anterior pleno non se puido incluir, porque o señor secretario dixo que era un pleno urgente, entón tratámoslo agora neste momento. Ben, unha vez que recibí a contestación do señor alcalde, eu tive unha conversa telefónica con ele e non accedeu a... claro, non accedeu a deixarnos participar na revista como facíamos anos atrás, porque xa estaba maquetada. Eu falei con a responsable, con Mónica González, que agradezo o interés de Mónica e a forma que quere consensuar as cousas, que me parecen moi positivas, e agradezo, de verdade, que tiver esa deferencia con nós, aínda que non pusemos ningún tipo de pega a publicar a revista, porque xa estaba, bueno, eu creo que xa estaba publicada ou impresa ou casi impresa. Aínda que non estamos de acordo coa selección de todos os artigos e o tratamento que se dá a moitos deles. Entón solicitamos que no futuro se teña máis vontade de colaboración real, dicir, non decilo por decilo, dicir, mira, colaborade, que así xa digo colaborades. Non. Vontade de colaboración real é querer ofrecer a propia colaboración aos partidos de oposición. E non actuar de xeito autoritario e pouco participativo como pretende facer a alcaldía, xa que é incomprensible ofrecer a colaboración ao noso grupo político 15 días, 16 días naturais despois comunicarnos que xa está nun proceso avanzado de maquetación. Eu pediría que, bueno, despois de falar con Mónica, creo que as próximas revistas as poderemos consensuar un pouco mellor, e tamén dicir que, si, lemos a revista e na contraportada vemos un saúdo do señor alcalde dicindo que quere participación, consenso, que gracias a Compromiso por Galicia por deixarme gobernar, e depois vemos estas cousas que de cara a galería pois non ten nada que ver con un alcalde participativo e que queira consensuar, aínda sabendo que está nun goberno en total minoría. Quería deixar isto claro e esperemos que no futuro que haxa máis vontade por parte da alcaldía para facer este tipo de actividades que aseguro que son bastante máis bonitas e máis enriquecedores que a participación de todos. E nada máis por mi parte. Vamos falar un momentinho. No membro da corporación, o meu nome é Rosa, María Rosa, non María José. Eu entendo que... Porque agora todos chamanme, agora cando falan comigo, toman un pelo e dime, o alcalde cambiou xe de nome. Temes que entender que a relación non a fago eu ni a fai Mónica, inténtase corregir, pásase con unha corrección lingüística, ao final sempre hai algún gazapo, alguna cousa que, bueno, que se escapa. Será porque me daban os datos? Pode ser, pode ser. Non é iso. Agora que pregou por aí e dime, agora é María José, que non é de Rosa. Iso é un par de... Bueno, pois se non hai nada máis, vamos por finalizar a sesión.